Vila García tamén amosou hoxe o seu pesar pola traxedia do Villa de Pitanxo. A Corporación Municipal gardaba un minuto de silencio esta mañá ás portas de Rabella en lembranza das víctimas do afundimento. Con este aplauso rachábase ese minuto de silencio en Vila García, convocado a través da Federación Galega de Municipios e Provincias. O seu presidente, tamén alcalde da cidade, amosaba o seu apoio ás familias das víctimas. É un mensaxe desde as administracións pois de solidaridade con esas familias, é un xesto de cariño pola desgracia que acaba de suceder. Unha desgraza lembra que tamén golpea a comarca do Salnés o ser unha das víctimas de Cambados. Sabemos que é un traballo duro, que unhas condicións a veces nas que se xogan a vida, desgraciadamente tocoulle a estas persoas. Compartindo a dor coa Corporación Local de Vila García, a Autoridade Portuaria da cidade, o seu presidente sumouse o minuto de silencio con palabras de recordo tamén para as víctimas do Sin Querer 2. Desde aquí a nosa solidaridade, o noso cariño coas víctimas, é dicir, nos vivimos no preto no 2018 Sin Querer 2, onde tamén hubo falecidos e un desaparecido, e tamén agora volvemos a ter un veciño de Cambados entre os falecidos, non? Polo tanto, o noso cariño e a todas as familias, e que iso demostra a dureza do mar, que a pesar de ser un barco de 50 metros, un barco moderno, un barco dos máis modernos que traballan na zona, pois ao final vemos que o mar é moi complicado, é moi duro, é moi difícil. E apunta que o de hoxe é un día tráxico pro Salnés e o Morrazo e pro conxunto de Galicia.